Chámame José Luis Lozano e son veciño de Castrelo do Val. E fai xa casi 10 anos que aquí, nesta leira que vedes hoxe sementada de patatas, apareceu unha pedra con 3.000 anos de historia á súa espalda. De feito, o sitio chamase Pedra Alta porque a mesma pedra lle deu o nome. Non hai memoria de tal feito. Quen labrou a finca, pois simplemente lle enganchou o arado e a sacou da terra, producíndolle uns arañazos e incluso lle rompeu un pequeno pedazo. Estuvo na terra, encima da terra estuvo durante un ano, hasta que casualmente pasei eu no ano seguinte e me acheguei a vela porque aquí onde estamos non hai granito. Entón, ver unha pedra de granito no medio dunha leira onde non debería estar, pois chamoume a atención. E xa a certa distancia xa lle vin que tiña uns gravados. Non era unha pedra sacada do monte de calquera maneira, nin unha pedra dun muro, sin ninguna marca, senón que tiña uns gravados. Foi un achado totalmente casual. A pedra tivo que vir de outro lugar. É o sitio máis próximo onde hai granito, Propiaño, queda 1 kilómetro máis alá do río Támega, naquel monte que se ve ao fondo que é o Monte Meda, de onde se extraeu pedra pois, durante moitísimo tempo. E antigamente, antes de que se fixera a concentración parcelaria, había dous camiños que se xuntaban aquí e que comunicaban a través dun vado do Támega pois, ca outra parte do val. Entón, quizá por esa razón, escolleron este sitio para poñer esa pedra aquí en pé, para señalizar un cruce de camiños. Esta estela ou estatua estela de Guerreiro é a primeira que aparece en Galicia deste estilo e ademais ten unhas características moi singulares porque é das únicas que ten unha forma que pretende ter unha forma humana, antropomorfa. Hai outras estelas deste tipo que representan unha panoplia militar, o conxunto de armas dun militar da Idade do Bronce, que son as estelas do suroeste, da península, de Extremadura, un pouco a parte occidental de Andalucía, pero teñen bastantes diferencias con estas, aínda que a panoplia de armas que representa é parecida, son diferentes. A estela esta ten paralelismos, por exemplo, no norte de Portugal, hai estatuas menires que se chaman, que ten certos paralelismos que son formas antropomorfas. Tamén se podería comparar ca estatua menir do Muiño de San Pedro, que apareceu no Concello de Verín, que son un pouquiño, ou dicir, os autores danas como un pouquiño máis antigas, pero esta é única na súa conformación. É unha estela que se enmarca no bronce final, entre os anos 1100 a.C., 900 a.C., un pouco antes da Idade do Ferro, no bronce final. Según os investigadores especialistas nesta época e según o patrón de localización das demais estelas de Guerreiro do suroeste, estas estelas representaban un marco territorial ben cercanos a vías de tránsito naturales, antigas, da Idade do Bronce, que puderon pasar polo Val do Támega, que é un val moi accesible desde o Atlántico e está moi cerca da meseta, co cual tiña tránsito de todos esos sitios. Ou ben, un marco territorial dos propios povos ou tribus que vivían por aquí, que neste momento empezaban a sentarse, porque estes povos eran seminómadas, iban variando de posición según as colleitas, ou según os metais, ou según o que lles interesase. Entonces, neste momento empezan a sentarse no territorio, estas tribus, e empezan a apropiarse do territorio. E, apropiarse do territorio neste sentido metafórico de por unha peza monumental que os representa por medio de un heroe que sería a élite, sería un guerreiro que era a élite nese momento, deles, co cual se significaban e adquirían unha certa identidade no territorio, non? Apropiábase nese momento, esas tribus que eran seminómadas estabanse apropiando do territorio, entón, con unha peza tan monumental como esta, pois era unha forma de decirle ás demais tribus ou a xente que pasara por aí que les estaban aí, que les tiñan ese territorio e que ademais tiñan os avances que había nesa época, porque todo o que representa a estela, todo o que ten grabado, son pezas de moito prestixio para esa época. Son pezas metálicas, representan pezas metálicas
e eran elementos de moito prestixio. Actualmente a pedra mide máis ou menos 1,70 de alto, pesa 800 kilos e apareceu rota pola parte inferior, é dicir, que ao 1,70 que conserva actualmente habería que añadirlle polo menos 30 centímetros que estarían chantados na terra, enterrados na terra, co cual a pedra vaise a 2 metros ou máis de altura. A pedra está marcada no seu perfil exterior con 4 escotaduras, dúas aquí abaixo e dúas aquí arriba, que son o que máis ou menos fai unha representación que quere ser antropomorfa. Estas escotaduras parece ser que se gravaron a posteriori de gravar os motivos centrales. Esta cara, que é a que está gravada, está totalmente regularizada, é dicir, lisa, e alisárona a propósito para poder marcar os distintos motivos. Pénsase que a pedra foi gravada en varias etapas e que ademais se reutilizou polo menos ata a época romana. E iso ven dado porque os elementos que ten, hai algúns que non coinciden ca iconografía das estelas do suroeste. Empezando por arriba, o que estaría na parte da cabeza, digamos, é unha espada da Idade do Bronce, típica da Idade do Bronce final. Ese semicírculo que ten encima, según algúns autores, casi todos coinciden en que sería a correaxe ca que se suxeitaba a espada ao ombreiro. Debaixo da espada temos estes círculos concéntricos, 3 círculos concéntricos, que teñen tamén unha escotadura aquí. E isto representa fielmente un escudo que se chama de escotadura en V, que é esta, de escotadura en V, que son típicos tamén da Idade do Bronce final. Este escudo está gravado de forma do arte atlántico, é unha das cousas que lle confiren a estela unha certa oriundez de aquí de Galicia, non? Porque, aínda que representa as armas como as do suroeste, a forma de estar gravadas, con abrasión, os círculos e tal, representan casi máis un petroglifo que un escudo. E estes escudos coñécense moi ben porque apareceron algúns orixinais en Coiro, en Centro Europa e no norte de Europa apareceu algún. Ao lado do escudo temos este gravado en U, que é un gravado esquemático, pero que aparece tamén sempre nas panoplias das estelas do suroeste e que representaría unha lira, que é un elemento máis de prestixio daquela época. Logo, temos esta coviña, que isto non se sabe que representa no conxunto da panoplia de armas, pero que podría ser, xunto con estas líneas, restos de un petroglifo anterior. Despois do escudo, ocupando unha franxa bastante grande, está un carro, hai un carro tirado por animais. É un carro que representa, casi de forma cenital, un carro con 2 rodas de 4 radios. E despois do carro, viría a esta última línea. Algúns dicen que sería unha lanza, porque a lanza sempre aparece tamén na panoplia dos guerreiros desta época, e outros dicen se pode ser un cinturón, pero que estaría cortada nos 2 extremos, co cual non sabemos como terminaba.